Sobre o ano 820, un pastor de nome Paio cre ver unhas luces ou estrelas milagrosas sobre o monte chamado Libredón. A nova chega ao bispo de Iria Flavia, Teodomiro, quen ordena limpar o monte por ver se soluciona o misterio. Alí descobre un sepulcro e de seguido anuncia que os restos encontrados pertencen ao apóstol Santiago, quen, segundo diversas crónicas, estivera predicando en Hispania. Nacía así o mito de Compostela, o campo de estrelas. Este mito servía para fortalecer e unir a Igrexa Católica e a monarquía asturgalaica fronte aos invasores musulmáns que ocupaban gran parte da península ibérica. O rei de Asturias e Galicia, Afonso II, e o bispo Teodomiro mandan construir sobre o suposto sepulcro de Santiago unha sinxela capela sobre a que moitos anos máis tarde se erguería a Catedral Románica. Todo o occidente cristián recoñece o culto a Santiago que se difunde con gran rapidez e comezan as peregrinacións, que compiten coas de Roma e Xerusalén. Na cidade bella compostelana érguese esta estatua de Afonso II, alcumado o Casto. A partir del, todos os monarcas medievais apoiaron e fomentaron as peregrinacións á cidade do Apóstolo, e como no caso de Roma, non só un, senón moitos eran os camiños que levaban a Santiago. As rotas europeas conducían á península a través de dous pasos fundamentais, os portos de Somport e Roncesvalles. Estes dous camiños confluían en Puente la Reina, desde onde se seguía ata Compostela. Este itinerario, coñecido como o Camiño Francés, quedou fixado a finais do século XI e foi promocionado polos monarcas. O Camiño Francés foi e segue sendo o máis transitado e coñecido mundialmente, pero houbo e hai outros camiños para chegar a Compostela. Os pioneiros foron os camiños asturgalaicos. Por eles e polo Camiño Francés chegaron ata Compostela os primeiros peregrinos. O Camiño Inglés foi posterior. De Gran Bretaña, de Escandinavia e do norte de Europa viñan en barco moitos peregrinos ata o porto da Coruña e, en menor medida, ao de Ferrol. Continuaban a pé a viaxe polo chamado Camiño Inglés. Desde Portugal, a partir do século XII, xorden varias vías xacobeas. A principal vai de Lisboa a Santiago, entrando en Galicia por Tui. A Vía da Prata, prolongación da calzada romana, cruzaba todo o oeste peninsular e penetraba en Galicia pola Gudiña, para seguir ata Ourense. Pero ademais, o camiño non sempre concluía en Compostela. A mediados do século XV, e aínda hoxe, os peregrinos continúan cara aos santuarios da Virxe da Barca en Muxía ou cara ao do Santo Cristo aquí en Fisterra, daquela o confín do mundo coñecido. Estamos no Cebreiro, o pórtico de entrada a Galicia polo Camiño Francés. O Cebreiro naceu cos peregrins. Aquí construíuse un dos primeiros albergues no século IX e aquí está o templo máis antigo do Camiño. Entre o século IX e o XIV, os monarcas potenciaron toda unha serie de albergues e de hospitais para fomentar a rota a Santiago. Aquí, ao Cebreiro, chegou unha tarde de 1335 o protagonista da nosa seguinte historia. Jean Van Merlan é un mercador flamengo. Hai máis de 2 meses abandonaba o seu fogar en Gante acompañado do seu curmán e dun criado. Agora acaban de cruzar os montes do Cebreiro, unha das etapas máis duras do camiño. Xusto antes de que se faga de noite, chegan ao albergue. Como todos os días, antes de buscar cama para eles, hai que deixar ben resgardada a besta, que leva unha prezada carga. Sobre ela van panos de lã de Flandes. Parte da mercadoría xa a venderon polo camiño, en Burgos, e outra pensan vendela ao chegar a Compostela. O mercador flamengo tamén leva xoias para facer negocios, pero esas tenas sempre consigo colgadas na bolsa de coiro, onde garda tamén o certificado de peregrinación. Na pousada rexentada por monxes vieitos, os peregrinos séntanse a compartir a cea. Sopa, pan de centeo e algo de viño. Hai xente de toda clase e condición coa que se mantén conversa. Jean Van Merlan, como outras noites no camiño, repite os motivos da súa viaxe. Conta
como fixera unha promesa de ir a Santiago se a súa muller curaba dunha doenza grave. E como sanou, el estaba cumprindo esa promesa. A carón do lume fálase das vivencias e das anécdotas da viaxe, sobre todo dos medos e dos perigos, entre outras cousas dos roubos. Pero Jan ven moi avisado. Estamos no interior da igrexa de Vilar de Donas. Este é un dos sepulcros dun cabaleiro da Orde de Santiago. O itinerario cara a Compostela estaba cheo de perigos e de ladróns. As ordes de cabaleiros, como a de Santiago ou as dos templarios, eran as encargadas da seguridade dos peregrinos. Pero aparte de ser posuidora dos sepulcros de cabaleiros da Orde de Santiago, a igrexa de Vilar de Donas exemplifica un importante fito que o camiño trouxo a Galicia: a expansión da arte románica a través de dúcias de igrexas. Vilar de Donas é unha das máis valoradas e ten unha singularidade: os seus frescos. Neles figuran uns rostros de mulleres que supostamente foron as mecenas do templo e pertencían á familia dos Arias de Monterroso. Antes de deixar o Cebreiro e saír cara a Triacastela e Sarria, dúas vilas importantes do camiño, o mercader flamengo e os seus compañeiros de viaxe encóntranse cun vendedor ambulante que lles ofrece algunhas pezas de aciveche, quincalla e un montón de cunchas que lles pretende vender. Jan está interesado nunha peza, pero non se fía da calidade do que lle ofrecen no camiño e prefire facer negocios en Compostela. Desde aquí, desde o Monte do Gozo, os peregrinos medievais podían ver as torres románicas da catedral. Xa por fin poderían cumplir o seu voto ou a súa promesa e tamén, como protagonista da nosa historia, pecharían algún que outro negocio antes de emprender o camiño de volta. Despois de vender os seus panos e de mercar unha pequena cruz e unha modesta cuncha de aciveche en Compostela, Jan van Merlán e os seus compañeiros xa volven cara a Flandes. A cuncha e a cruz son os símbolos dos peregrinos xacobeos e con eles Jan séntese protexido. Facendo unha breve recapitulación, que significaron as rotas xacobeas para a Galicia do medievo? Pois, como acabamos de ver na nosa anterior historia, foron unha vía comercial e cultural co resto de Europa e axudaron a cimentar o poder da Igrexa en Galicia. A beira do camiño foron nacendo e crecendo negocios e cidades novas como a Sarria ou Triacastela. E, sobre todo, deronlle unha dimensión europea a Compostela e a Galicia. A finais do século XIV, as peregrinacións empezaron a decaer por mor da peste negra, pero a gran crise xacobea produciuse a partir do século XVI, coa extensión por Europa da Reforma Protestante. En realidade, ata finais do século XX non se volveron recuperar con gran pulo as rotas xacobeas.